pola súa masiva presencia neste acto de presentación da 21ª Festa de Celebración do Pan de Cea. Chamamos da 21ª, eu lembro que cando entrei na alcaldía, o ano seguinte, decidimos a corporación, o equipo de goberno do Concello de San Cristóbal de Cea, dedicarlle unha festa de exaltación aos panadeiros e panadeiras, como non, o produto estrela, Pan de Cea, que eu penso, e sigo dicindo, son onde podo falar de que é o mellor pan do mundo. Efectivamente non me equivoco nada, porque hasta ten propiedades curativas, sei que agora para previr o cáncer de colon. Entonces, por aquí, para que teñen, además non vou dicir outra cousa, o estudio que fixo a Universidade de Harvard nos Estados Unidos ten, entre outras vitaminas, ten unha vitamina que se chama PP. Entonces, esto vou a saludar pero non, efectivamente, non é unha comprobada, pero aí está, o sea, certo que según os estudios que efectivamente é así. Bueno, que quisemos, como digo, exaltecelo como o Pan de Cea, porque é o único na Comunidade Europea, na Unión Europea, que ten o distintivo de indicación geográfica protegida. Mira que pode haber moitos países, pero nós, teño que reconocer aquí tamén, un dos impulsores de que tuvera esta distinción é o actual presidente da Diputación provincial de Manuel Baltar, que sendo delegado da Consellería de Agricultura en Ourense foi un dos que loitou moito e tivemos bastantes agarrados no Consello, creo que recordará perfectamente para que isto pudera chegar a Barsacar. E, bueno, nada máis, os actos os explicará o Carlos Manuel, que é o presidente do Consello Regulador, e quedades todos invitados o día 1 de xullo á festa, a disfrutar dela. O sitio vai ser, eu creo, nun sitio idóneo, nun lugar idóneo para celebrar este tipo de acontecementos, que é o Campo da Saleta, e salindo de Cea pola carretera que vai a Oseira. E, bueno, nada máis, estades convidados e damos as gracias de novo a difusión que están facendo desta festa de exaltación do Pan de Cea. Moitas gracias. Buenos días. En primer lugar, pedimos disculpas, pero bueno, primeiro dicen que a obligación que a devoción. Entón, a miña obligación era traer os pan, e o pan pues, hai que esperar que salga, porque como jornada de Pan de Cea sabes que leva as reunións de 7 horas. Entón, pues, prácticamente estou todo ano que dá votar, así que espero que os pais se preparen e manter as miñas imagens. Bueno, como moi ben dixo aquí o meu alcalde, pois é un agradecemento non só de miña parte, sino que os panaderos de Cea que nos estar agradecidos de un xeito moi especial a José Manuel Baltar, que foi o precursor que nos abriu as portas, abriu o camiño naquí dentro. Os panaderos de Cea había 2 ou 3 que simplemente tiñamos un registro sanitario, estábamos un pouco máis ou menos no día, o resto, pois, cada un deambulaba como lle parecía, como podía, non? Entón, ele foi o precursor de abrirnos as portas, poñernos na legislatura vixente, na Quilitre. Entón, pois, de aí foi cando se formou unha asociación de panadeiros para darle un prestixio, digamos, de algún xeito, e ao mesmo tempo protexer ao Pan de Cea, a marca do Pan de Cea, posto que se estaba distribuindo por varios puntos da geografía galega e española, falsificando o produto, ainda hoxe sigue, pero bueno, non tanto como antes. Entonces, pois, baixo esa amparo, esa, digamos, unión da Asociación de Panaderos de Cea, iniciamos os trámites para conquirir a indicación xeográfica protegida. Foi lá por ano 1999, cando se empezou o expediente, presentamos na Consellería de Medio Rural no Ministerio de Agricultura en diciembre de 2001, coa boa satisfacción que tuvemos que en 2004 xa nos veu aprobado primeiro pola Comunidade Económica Europea, antes incluso que veu aprobado por o Ministerio de Agricultura. En abril do 2004 concedeunos digamos, a Unión Europea a certificación de indicación xeográfica protegida. En xuño do 2004 concedeunosla o Goberno español. Desde aquí entre, pois, todos os que formamos parte do gremio de panaderos de Cea estamos involucrados
na arte do pan e manter a tradición tal como se facía no século XIII. Non vou entrar aquí máis detalles porque parece que o tempo apremia. Entonces, pois, simplemente dicir que prácticamente todo o colectivo está integrado dentro do Consello Regulador e amparado por mesmo, non somente a nivel de fabricación, sino a nivel, digamos, de certificación, trazabilidade e seguimento dos veedores de INGACAP, que é o que nos certifican o produto. Sin máis paso dar orden según a celebración que vamos facer ao redor da 21ª Festa da Saltación do Pan de Cea. Empezaremos o sábado tamén con un motivo un pouco especial, porque ese día inaugurase o estadio de fútbol con novo césped que se lle pon. Entón, hai un pequeno maratón no cal nos colaboramos desde o xeito que nos permite a economía, e logo despois o domingo empezamos a partir da 10 da mañá con patarrúas, con balóxico e charangas e bandas para, digamos, empezar así o comezo da festa. Ás 12:30 será a recepción de autoridades no recinto feiral, no campo da Saleta, e logo despois será o pregón da festa. Está digamos, dirixido por o famoso José Manuel Puente, que é o que conocedes todos por iso, ese un pouco un humorista que, digamos, que traballa en varias sitios, en varias partes, entonces, pois, queremos darlle un xeito, aparte de que os panaderos estamos traballando todo o día, para dar un pouco de humor e de satisfacción ao público ya non vemos. Logo, despois, ás 14:30 será o xantar organizado. A continuación, ás 17, pois, unha actuación dunha orquesta, e logo damos un descanso hasta as 18 así aproximadamente. Logo, despois, ás 20, damos un pequeno descanso para degustar a todos que estén que desexen acompañarnos nese día con degustación de chourizos ao viño dobados por, digamos, embustido Castro Vello e acompañados, por suposto, con pan de cea. E aquí hai un pequeno detalle que o viño que queira ter o que comprar. Logo despois, a continuación, habrá unha verbena para, digamos, facer o remate da festa en sí. E dicir que dar as gracias de aquí, a todos os consellos reguladores, posto que é unha honra que teño comigo que non hai un ano que non estén presentes todas as indicacións xeográficas e denominacións de orixe de todo Galicia. Penso que é a única festa que se xuntan e que estamos todos os consellos reguladores. Eles aportan o seu produto, degustaremos ao longo da mañá e logo despois no xantar pois será unha vianda especial, posto que está todo integrado, digamos, con produtos con denominación de orixe e indicación xeográfica protexida. Logo despois xa temos unha, digamos, unha serie de stands que están a vendo ao público, digamos sempre a idea que temos, o que tanto desde o Concello como desde o Consello Regulador, é dicir que esta festa sea baseada máis ben na artesanía local. Sempre que haxa un produto da terra que teña un exposto, sexa, digamos, a valorio, sea de confección, sea de algo que estea integrado no que é no noso entorno, procuramos sempre levar xente dese mesmo tipo. Entonces, pois, máis ou menos, a xente que ven de fora, pero que está relacionado todo con a alimentación práctica. Penso que, se non entendes, non hai nada máis que decir por a miña parte, simplemente parece que aquí o secretario quer dar unha palabra antes de... No, simplemente non vou falar deste pan de cea, senón vou falar do Consello Regulador, que, como todos sabedes, hubo eleccións a distintos consellos reguladores. O xoves 14, o xoves pasado, unanimidade dos membros dos panaderos elixen outra vez a Carlos Manuel como presidente do Consello Regulador, quedando como vicepresidente Juan Luis Calvillo Testa. Nada máis, unha aprobación referente ao Consello Regulador. Buenos días a todos. Moitas gracias por acudir a esta convocatoria. Saludar especialmente aos representantes dos medios, pero con claridade o alcalde de institución, presidente do Consello Regulador, a Carlos Manuel e o secretario, a Ricardo. E simplemente decir que a Diputación apoia esta festa, que esta festa, como ha dicho o seu alcalde, é unha festa do mellor pan do mundo, que non hai que resista a comparación co pan de cea, que unha imaxe vale máis que 1000 palabras. A imaxe temos aquí, que o panadeiro veu non só co pan debaixo do brazo, senón unha caixa de bolas para que isto funcione, que isto sale todos os días despois de muchísimo traballo. E como se encargaron eles de recordar, foi algo por o ano 99,
cando me reuní con estas dúas persoas na delegación de aquela denominada Agricultura, Gandería e Política Agroalimentaria, e con outra persona máis que desapareceu, que é Miguel Ángel Rodríguez González Chisco, veterinario que era sempre do Servicio de Saúde Pública, e que empezamos con isto. Eles foron os auténticos propulsores. A festa xa era unha realidade, pero ese tirón que significa o feito de que contemos un produto amparado por unha indicación xeográfica protegida e con esos estándares de calidad, é un paso decisivo na historia deste pan, e unha festa declarada de interese turístico que aporta moito ao calendario de festas gastronómicas da provincia de Ourense. Entón, alabar que ano tras ano se siga desenvolvendo, que eso se fai porque existe un traballo ben feito por parte do colectivo de panadeiros. Aproveito para felicitar a Carlos Manuel por esa reelección unánimemente, outra vez, aí ao pé do camión representando este produto, que é un fiel representante da gastronomía provincial, que non admite comparación con ningún outro porque está moi por riba. É un produto xenuíno, un produto específico propio da provincia, que é pan de cea, non é só para cear, tamén é para xantar, para almorzar, para todo aquilo que se considera oportuno. Con esa vitamina da que falaba o alcalde, hai que recordar que pan de cea significa son PC tamén, para repartir un pouco, por si alguén dubida da intencionalidade desa vitamina, que é unha cousa contrastada, realmente verificada por analítica. Entón, lanzar o chamamento de que novamente o campo da Saleta pois sexa un primeiro de xente ese domingo, que é un día de festa absoluta en torno a un produto que merece a pena ser exaltado, que leva séculos realizándose conforme a uns parámetros determinados e un producto que todos conhecemos e que longa vida a festa do pan de cea, e o pan de cea que te fundamenta como logramos hoxe aquí. E bon proveito para todos. E unha pregunta para o presidente dos panadeiros. ¿Por qué está tan rico o pan? ¿Qué secreto hay? Pois sinxelo, a primeira vitamina maior da que aquí comentou o señor presidente da Diputación do alcalde, pois é o amor, o cariño con que tratamos e o xeito de elaborar o século XVII que mantemos os parámetros na que non existían. O sea que son 3 partes de trigo do país, unha parte de fariña fábrica, fermento natural, agua e sal. Logo despois o forno tamén ten unhas características especiales, postos que son hornos típicos da construcción da zona, feitos en pedra, non son xiratorios, e logo o único que foi que se lle engadiu unha hornilla lateral para que o rescoldo non entrara dentro do lugar do forno e ao mesmo tempo cantaran coa xeito tradicional que se cantaba antigamente. Non ten outro secreto. 7 horas de elaboración, con cariño, e cos produtos auténticos que hai que elaborar pan. Que precio vai ter o xentar organizado? 20 euros. Muy bien.